Andrés era ese alguén de confianza. O director da Caixa Universal plantexoulle a cuestión directamente, sin rodeos. Escoitaches algunha vez esa historia do tesouro? Conseguiu preguntar ao director da Caixa Universal antes de que Andrés o interrompera ca risa. Ao director non lle pareceu ben aquela interrupción do seu posible futuro socio, pero ao concellal díxolle ca mirada que tivera un pouco de paciencia, que o rapaz ben o valía. O director non confiaba moito, pero continuou ca exposición do asunto sen permitir que Andrés respondese a pregunta. Pois é certa, aló no fondo quedou unha caixa chea ata arriba de cartos, pero non a deixamos polas presas, nin porque nos esquecese. Deixámola a propósito, deixámola porque nos interesaba, está claro? Andrés non se atreviu a responder, non porque se decatase da mirada asasina de antes, senón porque o concellal lle plantou o pé de tal maneira na perna que non lle deixou dúbida sobre o que tiña que facer. Tampouco fai falta contar se eran cartos en negro ou a herdanza de miña tía. Ningún dos tres traballamos en facenda, e tampouco nos gusta facer preguntas, non si? Andrés non se movía. O rumor estendémolo nós, eu, para ver se animaba alguén e nos facía o traballo, pero non tivemos moita sorte. Algún tolo baixou. Ou iso andivo dicindo polos foros de internet, pero os cartos siguen ali. E aí entro eu. O director da Caixa Universal mirouno mal, deixoulle ben claro que non tiña que sacar nada porque ali non había nada. Andrés quedou confundido, supuxo que era unha frase do tipo de «esta conversa non existiu», aínda que non entendía que viña tanto eufemismo. E tampouco entendía por que non baixaran antes a recollelos, nin porque lles dera o acordo de facelo agora. Nin o director da Caixa Universal nin o concellal estiveron pola labor de aclararlle esas cuestións, e Andrés non lle dou máis voltas, puxeranlle un cheque deses que lle gustaban a él en riba da mesa e xa está. Prometiulles discreción e o paquete completo. Xa se encargaría el de sacar uns cuantos feixes sen que se decatase ninguén, ou de buscar a alguén a quen botarlle as culpas de decatarse. Andrés tiña de man a un par de recuperadores que lle axudaban de cando en vez nalgún caso, sobre todo cando había que baixar a buscar arquivos vellos nalgún organismo público. Un deses recuperadores era Salva, pero xa non facía negocios desde que o deixou co cu ao aire cando a policía se puxo tonta durante un dos seus encarguiños. O outro estaba no cárcere, non por ningún traballo que lle encargase Andrés, senón por outras cousiñas algo menos profundas, aínda que tamén pasadas por auga. Daquela, e ante a posibilidade de ter que devolver o cheque ou de meterse a submarinista, chamou a Ramón a ver se podía facer algo polo seu colega ou conseguía que lle recomendase outro porque, aínda que andivese por terras de secano, mantiña os seus contactos. Ramón vivía feliz, vivía a vida que sempre soñara, un bo coche, un bo piso, unha boa moza, ou dúas, ou tres. Alegroulle recibir a chamada de Andrés, pronto ia coller as vacacións e non tiña moi claro querer viaxar. Había tempo que non pasaba unha tarde daquelas, de brán, tirado cos colegas na praia ata que se facía de noite. Tivera que tirar unha estantería comida pola polilla cando sacou a caixa das fotos e doulle a morriña. Xa falara con Paco e Alberto para que fosen con el, casa tiña, e habían turistas, igual que polo sur, cousa que os convenciu de seguido. Andrés escoitoulle todo o rollo da morriña. El non tiña nin a máis mínima intención de pasar o verán na cidade. Hai que escoitar cada cousa, dixo para si cando outro lle falaba do azul sen igual do Orzán. Díxolle que ali lles quedaba a súa casa, para cando quixesen e saltou directamente ao asunto da chamada. Mira, Andrés, o do rapaz está moi complicado. Téñeno en illamento, pasouse de chulo ou fíxolle unha xogada a un garda. Non creo que me deixen falar con el, nin que el queira falar comigo, dixo Ramón sen moito interese. Andrés ben se decatou de que Ramón non estaba pola labor, así que lle tivo que contar o da pasta. Nese punto, Ramón xa viu máis fácil o de ir falar co preso. E foi, claro. Non lle sacou moito porque, efectivamente, non estaba moi comunicativo. Imos ver. Entendo que non me digas o nome dos teus colegas, pero saberás de alguén que faga o mesmo ca eles e que non sexa colega teu. Non sei se me entendes. Entendiu. O Poli quería que lle dixese o nome dun colega seu para encargarlle un traballiño e empapelalo como lle fixeron a el. Claro que o entendera, nin que fora tonto. E claro, díxolle o nome de Xiana, o meu, porque me tiña cruzada, porque eu era mellor, porque pillaba mellor ca el, e tiña máis choio, porque era máis lista, e a min nunca me pillaran, porque era un cabrón e un cobarde. E quen sabe que máis motivos tiña? Ramón había tempo que non escoitara o meu nome, e non sabía moi ben se pola etapa morriñenta que estaba atravesando ou por ter ganas de verme, alegrouse de volver a escoitalo. Bueno, a verdade é que isto é un supoñer meu, unha fantasía que me fai ilusión, que ao mellor ni se lembraba de min, pero eu son vos máis feliz pensando que sí, e punto. Despois de sair do centro penitenciario parado no semáforo, lembrou a mala hostia que tiña. Eu quero dicir, a mala hostia que tiña eu. E o número que lle montei cando o descubrín ca top model aquela, e pensou que igual era mellor dicirme a cousa directamente e pasar das advertencias de Andrés, porque ao final eu había ser máis proactiva se me dicía a verdade que se o descubría a medio camiño, que era moi capaz de...
Pero despois pensou no mellor, falouno con Paco e con Alberto, que non me coñecían de nada, pero como outro lle contara a película a súa maneira, vítima de todo que era el, o pobre, bruxa e medio meiga que era eu, e convencéronse de que era mellor, como dicía Andrés, que quedase entre eles. Diante dunhas cervexas planificaron a estrategia, decidiron coller as vacacións antes e vir supervisar a xogada. Andrés encargaríase de localizarme, seguirme e facer un informe dos meus movementos. Eles atoparíanme por casualidade e sacaríanme o tema do tesouro. Como a min non me gusta falar case, poñeríame a largar e aí mordía o anzol. Non me liaban ali mesmo, senón que me ían facer un pouco de ganas. Despois, coñecéndome, había ter un run na cabeza e estaría desexando sacar o que tiña que sacar, pero como se fose cousa miña, e unha vez fora da auga, a min daríanme unha limosna e eles quedaban co resto, porque son tonta. Despois, eles quedarían ca metade ou un pouco máis, dependendo do que houbese, e daríanlle o resto ao director da caixa. E se sospeitaba algo, xa estaba eu para levar as culpas. Como plan non estaba mal, a eles gustoulles. E, aínda que é simple, pode funcionar, pensou Ramón. E funcionaría se Paco non dese aquel chimpo na cadeira. Si, tan grande foi o erro de Paco, tan grande, que fixeron falta 2 capítulos.